Muy buenas noches, amigos espectadores de la Televisión de Galicia. Saúdos cordiais desde o Estadio Municipal de Riazor, onde acaba de comenzar nestes precisos intres o partido da segunda división entre o Deportivo da Coruña e o Clube Deportivo Castellón. Partido que corresponde á 22ª xornada da segunda división do fútbol español. Arbitra o partido o colexiado Hernández Velázquez Vallisoletano, pertencente ao Colexio Oeste. A dereita das súas imaxes está xornado o Castellón, que viste cores vermellas distintas ás habituais, blanca e negras. A esquerda, faino o Deportivo. Xa se coñecen as aliñacións de ambos os dous conxuntos. Por parte do Deportivo da Coruña, están inicialmente sobre o terreo de xogo con número 1 Jorge na portería. Na defensa están Mauri, Portela, Maldonado e Richard. No centro do campo, Sánchez Candil, Gil, Verón e José Luis. E como homes punta, Vicente e Donova. O Castellón xoga con González na portería, Carrillo, Alfredo, Casuco, Boikov na defensa, Manchado, Víctor, García Hernández no centro do campo e Mateu, Raúl e Fontana en vanguarda. Cando transcurre o minuto 15 segundos desta primeira metade e prodúcese o primeiro córner a prol do Deportivo, vai efectuar o lanzamento Verón. Moi longo, aí cortou Boikov e o balón que chega sobre Mateu. Maldonado a esquerda, Cardónova non chega, cortou Casuco. Aí está García Hernández, que xoga con Alfredo. Fontana. De novo García Hernández e Alfredo, o capitán castellonense. Cortou Portela. Balón para Sánchez Candil. Verón. Anticipouse Fontana, inicio contraataque o Castellón e balón para Manchado. Aí está Portela, o central deportivista, pero segue o Castellón controlando. Fontana. Segue Fontana, García Hernández. Balón para Richard. Verón. Tentaba pasar a José Luis e recolle Manchado. Mateu. Víctor. Balón o que tentaba chegar Raúl, estaba en posición antirreglamentaria, sinalada polo xuiz de liña. Compre soliñar un dato anecdótico: os dous auxiliares de Hernández Velázquez son Santa María Uzqueda da Terceira División e San Rico da Primeira División Preferente, da Regional Preferente Vallisoletana. Aí está Donova pola esquerda e o balón que sacará o Deportivo. Sánchez Candil. Abriu mal, controla García Hernández, case chega José Luis e balón para Fontana. Víctor. Quebrou ben Víctor. Aí está Mateu, con el Richard. Fontana, balón para García Hernández. Abre a dereita, aí está Carrillo. Salvou o balón en primeira instancia Carrillo. Controla Verón. Sobre Sánchez Candil. Donova, Verón. E Maldonado. Sobre José Luis, o primeiro balón que toca o capitán deportivista, xa en terreo castellonense. Balón cara a Mauri, anticipa, se ben Manchado e cede tranquilamente ao guardameta González. Hai unha aceptable entrada en Riazor, a pesar de televisar o partido, unhas 4.000 persoas con precios moi populares, entre 900 e 200 pesetas. Aí estaba Mauri, que cede sobre Jorge Maldonado. Balón para Sánchez Candil. Verón. Cara a Richard, incorporado o ataque. Con él está Raúl. Pois sello, balón a Richard, sacará de banda o Castellón. Minuto 4 e medio da primeira parte, 0-0 en Riazor. O terreo de xogo atópase en boas condicións, pero algo esbarradizo pola intensa choiva que caeu sobre o recinto minutos antes de comenzar o partido.
Agora houve falta de Raúl sobre Richard, que sacará o Deportivo. Aí teñen o colexiado Hernández Velázquez. Fixo efectivo Xosé Luis, que combina con Sánchez Candil. Richard centra sobre área, mal. Aí corta Boikov. Balón para Portela. Maldonado. Sánchez Candil. Ahí está Vicente, muy marcado por Alfredo. De nuevo Sánchez Candil. Vicente. Ahí intenta jugar Sánchez Candil. Maldonado. Meten bastantes dificultades en este inicio su Deportivo para penetrar en la zona do Castellón, que xoga por medio de Mateu. Impreciso, controla Xosé Luis para o Deportivo. Longo para Mauri. Aí está con el Boikov. Cae Mauri e o colexiado indica falta. Falta a prol do Deportivo. No, na situación de do teórico extremo dereito do ataque deportivista. Aí está Xosé Luis, que vai efectuar o lanzamento. E incorporado ao ataque está Portela, o defensa central deportivista. Un home que vai moi ben de cabeza. Aí está Xosé Luis, que lanza. E cortou Fontana, saindo o balón fora de banda. Saca o propio Xosé Luis. Controla Mateu, que afasta inicialmente. E chega a Maldonado. Centra Maldonado, cara Vicente. Toca Vicente. Ahí está Donova. Con el Carrillo. Recupera Alfredo. Sobre Raúl. Anticípase Richard. Dentro Richard. No hay ninguén. O remate cortó García Hernández. Afasta finalmente Carrillo. Sobre Raúl. Sánchez Candil. Sobre Donova. Que quebra ben. Segue Donova. Dentro da área xa. Centra. Ahí está Vicente, que remata acrobáticamente en difícil postura, pero detivo muy bien situado González. Ahí teñen o rematador Vicente na primeira acción de certo perigo que se produce no partido. Minuto 7 e medio da primeira parte. Vicente, que rematou coa cabeza detendo González. Ahí está Alfredo, que xoga con Mateu. Portela non chegou. O balón saiu pola liña de banda. O saque favorece o Deportivo, segundo indica Hernández Velázquez. Deportivo que xoga con dous homes en punta, Vicente Donova, xa que Verón está integrado na liña media, en apoio de Sánchez Candil, Xosé Luis e Gil. Aí está Sánchez Candil, que xoga con Richard. Balón sobre Donova, moi activo nestes inicios. Aí está Donova, centra Vicente, que controla, pode haber perigo. Remata Vicente, e o balón o travesaño. Clarísima oportunidade agora do Deportivo, que continúa acosando. E o remate de Vicente o travesaño. Aí estaba Sánchez Candil, que rematou desviado á dereita da meta de González. Aí está Vicente, que hai escasos intres, tivo nas súas botas o primeiro gol do Deportivo. Aí teñen a repetición da xogada. O centro de Donova non chega. Casuco controla Vicente e o seu remate o largueiro da meta de González. Puido selo 1-0 en Riazor, cando se cumple agora o minuto 9 da primeira metade. Esta foi a primeira oportunidade do Deportivo nos 9 minutos que levamos xogados. No inicio do encontro, a acumulación de homes por parte do Castellón no centro do campo dificultaba as incursións do equipo coruñés, que pouco a pouco foi impoñéndose no centro do campo e chega xa con máis perigo ata a meta defendida por González. Unha falta agora a prol do Castellón, que lanza García Hernández. Disputan o balón Casuco e Maldonado. Finalmente o xogador coruñés o que afasta o perigo xogando sobre Verón.
Sánchez Candil. José Luis. Verón entra por la derecha, sigue José Luis, lanza fuera. Dez minutos de xogo e segue o 0-0 no marcador. Como decíamos anteriormente, o Castellón acumulou moitos homes no centro do campo, quedando en punta Mateu e Raúl, que vais a facer de apoio o centro do campo do conxunto castellonés. O balón xa en xogo novamente e o despexe de Richard, que sinala o árbitro que pasou a liña lateral. Finalmente o colexiado manda a seguir o xogo. Agora Teodosio Hernández sinala que a fora é favorable ao conxunto coruñés. Mauri sobre Maldonado. Portela. Donova. Balón que chegaba a Verón, pero adiantouse Alfredo, afastando por. Maldonado. Portela. José Luis. Trataba de pasar sobre Vicente e García Hernández, o que contraataca para o Castellón. Fontana. Pase sobre o extremo Raúl, pero o colexiado sinalou falta de Richard. Falta perigosa sobre o semicírculo da área coruñesa. García Hernández parece que vai a ser o encargado de facer o lanzamento da falta. O árbitro ordena retrasar a barreira coruñesa e tres xogadores do Castellón preto do balón. Finalmente é García Hernández sobre a dereita. Carrillo que centra e o balón sairá finalmente a córner, afastado por Sánchez Cano. García Hernández diríxese ata o banderín para facer o lanzamento deste primeiro córner a prol do Castellón. Lanzou xa García Hernández, toca de cabeza Casuco e finalmente Everón, que inicia o contraataque do Deportivo pasando sobre Sánchez Candil. Pase longo sobre Vicente, pero chega o balón ás mans de González. García Hernández. Manchado. Boikov. Lanzamento lonxano do interior dereito, Víctor, que detén Jorge sen dificultades. Xogou xa o guardameta coruñés sobre Sánchez Candil. Richard. Novamente Sánchez Candil. Gil. Verón. Gil. Internada de Gil e cortada por Manchado, e o colexeado sinala falta contra o Castellón. Será José Luis o encargado de facer o lanzamento desta falta a prol do Deportivo cando se cumplen 14 minutos e 0-0 no marcador. Lanza directamente José Luis, pero sen perigo. Mauri. José Luis. Atención, oportunidad de lanzamento de José Luis.
E González rexeita cos pés. Balón novamente en poder de José Luis. Se centra directamente por... Sen dúbida o Deportivo está a dominar claramente este encontro e xa gozou de varias importantes oportunidades de gol. As dúas de Vicente iniciais, especialmente no minuto 9, o remate, o travesaño. Despois José Luis que enviou alto e agora González que rexeitou o lanzamento do propio José Luis. O Castellón, como dicía Jorge Mariñas, está amontonando solamente homes, pero mostrase con bastante endeblez defensiva. En canto os homes do Deportivo xogan o primeiro toque, os espacios libres, queda en evidencia a defensa castellonense. Aí teñen o guardameta González, que está a ser un dos destacados do seu conxunto. Cando xoga o capitán Alfredo para Boico, un dos estranxeiros do equipo castellonense. Cortou Verón, inicia o contraataque do Deportivo, pero ten solamente en punta Vicente. José Luis driblou ben a García Hernández. Entra José Luis, tocou coa man, manchado, e o colexiado Hernández Velázquez que sinala a infracción. Pola dereita do ataque deportivista, e o público comeza a animar o conxunto que destra Eusebio Ríos en busca do gol que abra a conta cara a victoria coruñesa. Vai sacar José Luis, faino agora. Aí está Vicente que tocou de cabeza, pero obstaculizado, sen oportunidade para inquietar a González. Minuto 16 e medio do primeiro tempo e segue en Riazor o empate a cero. O Castellón ata agora amosou bastante pobre balanzo ofensivo, solamente un tiro lonxano a cargo de Víctor que detivo sen dificultades Jorge. Cando ataca agora Manchado. Houve falta de Vicente indicada polo colexiado, e aínda que subían os afeccionados, o lance favorece ao Castellón. Vai sacar Casuco, e no ataque tres homes do Castellón. Aí tocaba Fontana, e balón para Sánchez Candil, que lanza longo cara a Donoghua. Chega antes Boikov e corta perfectamente. Segue Boikov. Mateu. Alfredo. Acosado Alfredo, afasta. Aí está Mateu de novo. García Hernández. Cortou Mauri. Xogo embarullado. E houve falta que favorece o Deportivo. Xunto balón Mauri, que xoga con Maldonado sobre Gil. Anticipouse Víctor e xoga o Castellón. Segue Víctor. Aí está Mateu, cara a Fontana. Hai tres homens do Castellón ao ataque. Centro de Fontana. Cortou Maldonado e o balón á esquina. É o segundo córner no que levamos de partido a prol do Castellón. Ata agora, no tempo transcurrido, 18 minutos e segundos, o Deportivo solamente fixo un lanzamento desde o córner. Aí está Jorge colocando os seus compañeros, e ademais dos homes da vanguarda do Castellón está disposto a remate o defensa central Casuco. Vai facer o lanzamento García Hernández. Longo, segundo pau, aí está Casuco. Tocou tamén o dianteiro Raúl e o balón foi ao pau. Agora foi o Castellón o que puido abrir o marcador nesta boa oportunidade. Indecisión dos deportivistas e segue o acoso do Castellón. Cando había agora fora de xogo de Víctor. Minuto 18 e medio da primeira metade e susto grande en Riazor. A pique se estivo o Castellón de abrir o resultado. Ese córner de García Hernández parecía que non levaba perigo. Tocou Casuco. E o remate final a cargo de Víctor, que foi ao poste ante a indecisión de defensas e guardameta deportivistas. Cando ataco Deportivo, e aí está Mauri. Centra sobre a área. Saltou Donoghua, pero non chegou o balón. E polo de agora non hai perigo. Aí teñen a Donoghua, que non puido acadar ben o balón nese lance.
Richard. Centra Richard. Saltaba Vicente con Alfredo. El balón por la línea de fondo. Saque de portería a pro do Castellón. Despois da ocasión que plantexara Vicente no minuto 9 co remate o travesaño, hai escasos minutos foi o Castellón o que puido anotar por primeira vez. Víctor enviou o poste. Xogo o equipo levantino por mediación de Boikov. Alfredo diante del Verón. Pasa paralelo a liña de banda Mateu, pero cortou ben Maldonado, enviando fora de banda. Vai sacar Fontana, que deixa para García Hernández. E agora o Deportivo, que se defende con profusión de elementos. Non chegou Mateo a ese balón e sae pola liña de fondo. Saque para o Deportivo a piques de cumplirse o minuto 21 e continúa o resultado de empate a cero. Esa xogada de ataque do Castellón, ese balón ao poste, foi unha especie de aviso. E os seguidores do Deportivo agora están nun tono de frialdade. Cando xoga Maldonado. Sobre Donova. Están moi marcados Donova por Carrillo e Vicente por Alfredo. Balón que chega sobre García Hernández. Ahí está manchado. Cara Fontana. Con él está Sánchez Candil, que cedeu moi ben cara a Jorge. De novo xogando Sánchez Candil. Mauri. Atrás, cara a Portela. Verón. Que baixa moi atrás para recoller eses balóns da defensa. Vicente. De novo Verón. Segue Verón co balón. Cara Vicente. Con el Alfredo. Houbo falta do capitán castellonense. Moi preto do vértice dereito da área da portería que defende González. Sacou Verón sobre Richard. Centro de Richard. Toca Vicente. Pero non hai ninguén. Ainda que segue o perigo. Mauri. Centra Mauri. E cortou Raúl. De novo balón para o Deportivo. Mauri. Tenta centrar Faino. Pero corta ben situado Boikov, enviando fora de banda. Minuto 23. Deportivo 0, Castellón 0. Xoga Donova. Con el Fontana. Advertiu falta de Donova Hernández Velázquez. E sacará o Castellón. Un Castellón que está situado no posto undécimo da táboa na segunda división, con 21 puntos e un negativo. O Deportivo vai cuarto con 27 e 5 positivos. Aí xoga manchado. Cara Raúl, cortou moi ben Richard. E houbo falta do castellonense. Sánchez Candil. José Luis. Verón. Mauri. Que aproveita moi ben a banda cada vez que ten ocasión. Sobre Sánchez Candil. Cortou manchado, pero fixo en falta. E sacará o Deportivo. Aí teñen a Sánchez Candil. O lado do balón está Xosé Luís. E no ataque Vicente Donova e Verón. Saca agora Xosé Luís. Longo, aí está Donova. E corta González, que inicialmente afastou, agora fíxose co balón. A piques de cumplirse o minuto 25 da primeira metade, segue o 0-0 e o público que agora trata de animar o encontro con palmas. Xoga manchado diante del Verón.
Atrás sobre Alfredo. Anticipouse Vicente. Queda lesionado Alfredo e segue o xogo. Aí segue Mauri co balón. A esquerda, cara Verón. Lanzamento de Verón, frouxo, corta Boikov. E o balón para Manchado, que xoga con Fontana. Segue tendido no chan o xogador do Castellón, Alfredo. Enviaron fora os seus propios compañeros. Aí teñen o lateral e capitán castellonense, Alfredo, que nese lance anterior con Vicente saiu mal parado. O xogo detido e os cuidadores atendendo o castellonense. Minuto 25 e medio da primeira parte, 0-0, e agora o xogo nunha fase de aburrimento, sen as ocasións que houbo nos primeiros minutos. Lembremoslles que no minuto 9 Vicente enviou nunha perigosa acción o travesaño, e no minuto 16 foi o castellonense Víctor o que enviou o poste esquerdo da portería que defende Jorge. O adestrador do Club Deportivo Castellón, Joanet, saiu a banda para interesarse polo estado de Alfredo, e ao mesmo tempo indicaba ao extremo dereito Mateo que seguira a facer as súas internadas pegado á banda esquerda. Mateo iniciou o encontro por esa posición, despois foise máis ao centro e Joanet indicoulle agora mesmo que seguira a internarse polo lado esquerdo. Cando xa xoga o Castellón, o balón que recupera o Deportivo, José Luis, sobre Dono. Boikov que entrou e mandou o balón a córner. E o segundo córner a prol do Deportivo. Verón sacou rápidamente sobre Dono, o centro deste e a defensa que afasta. Mateo. Mateo sobre Fontana. E Verón que recupera para o Deportivo sobre Maldonado. Sánchez Candil. Gil sobre Mauri. Sánchez Candil. Entre Gil e Mauri que non se entenden, e aproveita a circunstancia o Castellón para recuperar o balón. Pase de Fontana pola dereita sobre Víctor. Richard Llante de Víctor, que é finalmente o defensa coruñés o que recupera o balón para o Deportivo. Finalmente Manchado mandou fora e vai poñer o balón en movimento Maldonado sobre Verón. José Luis sobre Mauri e García Hernández, o que corta coa testa pero recupera Dono. Manchado. Fontana. Fontana trata de irse da marcaxe de Sánchez Candil, que finalmente fai falta sobre o xogador castellonés. Boikov xoga xa sobre Carrillo. Víctor novamente sobre Carrillo, pero non chega e o balón que sae fora de banda. Richard xogou sobre Sánchez Candil, que devolveu a defensa, e unha vez máis Sánchez Candil co dominio do balón. Gil. Verón, Sánchez Candil. Trataba de pasar unha vez máis a Gil, pero o balón que sae fora. Os inicios do encontro con pouco perigo por parte do Deportivo, e do minuto 10 ao 20 os coruñeses crearon as mellores oportunidades para inaugurar o marcador, pero unha vez máis o centro do campo do conxunto castellonense está impedindo as accións ofensivas dos coruñeses. O colexiado detén o xogo por esta forte entrada de Sánchez Candil sobre o defensor do Castellón, Carrillo, que quedou tumbado no chan. O árbitro anota a falta do xogador coruñés, mentres Carrillo segue tumbado no chan. Non chegou a amosalo a cartón amarelo, pero o colexiado anotou a
a Sánchez Candil por esta fuerte entrada sobre Casu. É o segundo percance que hai no que levamos de partido. Os dous fortuitos antes fora Alfredo, o capitán castellonense, e agora Carrillo, que aínda segue tendido no chan, pero Hernández Velázquez manda seguir o xogo. Aí teñen o lateral castellonense. Ata agora o encontro discurre por cauces de deportividade. Aínda non amosou ningún cartón amarelo o colexiado. E solamente sinalar esas dúas accións con Alfredo e Carrillo. Aí está o lateral do Castellón xa integrado no xogo. Deberá sacar de banda o Castellón. E o Deportivo, que logo duns minutos iniciais de bastante acoso, con accións perigosas, leva xa bastantes minutos sen atopar o bo camiño cara a meta de González. Aí xoga Casuco. A esquerda sobre Mateu, toca Mateu de cabeza e cortou moi ben situado Richard. José Luis. Inicio o acoso, aí está José Luis, ia se ben de Fontana, pero este cometeu falta e xa saca o equipo coruñés. Maldonado, cara Sánchez Candil, Vicente, de novo Sánchez Candil, ten espacio Sánchez Candil, segue, pero rexeitou Casuco. Mateu, recolle José Luis, situado como extremo dereito do ataque deportivista. Donova toca de cabeza, pero aí está Boicó, que afasta contundentemente e solamente un dianteiro do Castellón, Raúl, mentres Portela cede cara a Jorge. Unha fase con moi poucas ideas ofensivas do Deportivo, que agora ten problemas para hilvanar xogadas e chegar con certo perigo. Sánchez Candil sobre Vicente, moi marcado por Carrillo nesta ocasión, pero houve falta do xogador visitante. Aí está o propio Vicente co balón e vai sacar Sánchez Candil. No ataque están Mauri, Vicente, Donoga e Gil, un home que está bastante apagado hoxe, cando noutros encontros é unha peza clave deportivista. Centra Maldonado, moi longo sobre José Luis, que non dá chegado, e o balón pérdese pola liña de fondo. Xa se cumple o minuto 32 da primeira parte e continúa en Riazor o empate a cero inicial, Deportivo e Castellón, na 22ª xornada do Campeonato de Liga da Segunda División. Aí xoga Manchado sobre Fontana, corta ben Gil, que se vai ben co balón. Donova con el Carrillo, e continúa o británico sobre Richard. Pasou agora cara Gil, fixo mal Richard, o balón que se perde pola liña de fondo, e algún sector dos afeccionados que asubía a acción do defensa coruñés. Aí está o colexiado Hernández Velázquez, que ata agora non tivo ningún tipo de complicación. Boicó, longo cara terreo deportivista, aí anticipouse Richard. Manchado con el José Luis. Mateu cortou Maldonado e controla Fontana, que se foi ben de José Luis. Mateu de novo, pase longo cara García Hernández, pero hai gol, pero estaba anulada a xogada. O xuiz de liña sinalara fora de xogo de García Hernández. Aí está o colexiado indicando a infracción, e xa non houve lugar a anularlo tanto. A xogada estaba invalidada polo fora de xogo de García Hernández, o xogador que militara no Real Madrid. Agora tentaba chegar Vicente, corta Boikov, que se está mostrando moi seguro na labor de contención, e xoga Sánchez Candil para o Deportivo. Balón cara José Luis, pode haber perigo, sae moi ben González, que se anticipa e atrapa perfectamente o balón. A xogada podía ser polémica en certo xeito de chegar antes José Luis, porque puido haber ben unha caída dentro da área. Aí está de novo o capitán deportivista, busca apoio, faino con Verón. Verón segue preto da área. Aí está Gil. Vamos para Sánchez Candil. Portela en posición moi adiantada. Vicente dentro da área. Cae Vicente pola acción de García Hernández,
E o colexiado manda a seguir o xogo. Minuto 34 e medio. E xogada dubidosa. Caída de Vicente diante de García Hernández na área castellonense. Agora segue o xogo, ataco Castellón por medio de Raúl. E houve falta de Portela. Protestan agora os afeccionados coruñeses por esa xogada producida na área de castigo do equipo visitante. Repetimos, cumplíase o minuto 34 e medio deste primeiro período. Aí teñen a repetición do lance, a caída de Vicente en pugna con García Hernández. Hernández Velázquez mandou seguir o xogo. Cando sacou a falta García Hernández, rexeita Maldonado. E aí están Gil e Carrillo. O balón pola liña de banda e sacará o Castellón. Era Sánchez Candil, home de acción. Aí hai o centro sobre a área. E atalla con seguridade Jorge, que mandou xa moi longo cara terreo do castellonense. Aí está Boikov, acosa Donova. E faise moi ben co balón González, que xoga con Carrillo. De novo o meta González. Minuto xa 36 da primeira parte e continúa o 0-0 no marcador. Carrillo, longo cara Raúl. Houve falta de Raúl sobre Richard e saca o propio deportivista Sánchez Candil. Portela. 36 minutos de xogo e segue o 0-0. Deportivo incapaz de romper o muro que fai o Castellón no centro do campo. Xoga para o Deportivo Portela. Vicente que pide o balón, pero retrasa sobre Sánchez Candil. Sánchez Candil sobre Mauri e corta Alfredo sen dificultade. O balón o recolle Maldonado sen ningún contrario que o inquede. Portela. Portela trata de pasar longo sobre Mauri, pero corta Mateu. García Hernández, que deixa salir o balón fora de banda. Sacou xa sobre Fontana, pero cortou Portela. Recuperou o balón Sánchez Candil, pero colexiado sinalou falta sobre Manchado. Lanza García Hernández sobre Raúl, que toca coa testa e o balón chega sen dificultades ata Jorge, que xoga xa sobre José Luis. José Luis, o home encargado de levar a maior parte do xogo do equipo deportivista. Diante de José Luis Manchado, home encargado da súa marcación. O balón chega a García Hernández, que cede a González. 37 minutos e medio e 0-0. Xogou xa González sobre Alfredo. Manchado. Balón para Maldonado, que xoga xa sobre Gil. Vicente. José Luis. Sánchez Candil. Portela. Novamente Sánchez Candil, lanzamento coa esquerda, moi desviado fora. González, que xogou con Boikov, e novamente o central castellonés sobre Fontana. Corta Mauri. Donovan. Verón. Novamente Dono. Trata de irse, cae ante o capitán Alfredo, pero colexiado sinala que non houve falta nesta xoga. Carrillo. Sobre Raúl e corta Richard. O balón chega a Vicente. José Luis. García Hernández de balón para Verón. Sánchez Candil.
trata de hacer la pared con Vicente, pero corta Carrillo. Fontana e Home, que inicia o contraataque do Castellón. Recupera o Deportivo por medio Sánchez Candil. Corto pase sobre Gil, recupera Carrillo. Boicó que cede o seu guardameta González. ...39 minutos e medio... e o porteiro do Castellón, que non ten prisa por facer o lanzamento desde a porta. Agora o fai García Hernández. Fontana trata de pasar sobre Mateu, que cae ante Mauri, pero o balón finalmente fora. Será Jorge o que poña o balón en movimiento sobre Mauro. Sánchez Candil. José Luis. No encuentra Home para pasar o balón o interior izquierdo de capitán coruñés. E perde ante Fontana, o que tiene que hacer falta para impedir la internada do extremo izquierdo do Castellón. E Boikov, o que xoga sobre Carrillo. O centro deste afastado coa testa por Verón. José Luis, longo sobre Donova. Donova marcado nesta ocasión por Alfredo. E o lateral esquerdo do Castellón, o que manda o balón fora. E Donova, o home encargado de poner novamente o balón en movimento sobre Verón. Alfredo sobre Fontana. Gil recupera para o Deportivo. Cambia sobre Richard. Centro de Richard e Boikov, que afasta por Richard, un home que normalmente xoga polo lado dereito da defensa, pero se debido á sanción de Silvi ocupou a demarcación de lateral esquerdo. Sánchez Candil, lanzamento lonxano, moi alto, por riba da meta de González. Quedan 3 minutos para o remate desta primeira metade e o marcador que non se move. O Deportivo segue a topar moitas dificultades para chegar con claridade ata os dominios da meta defendida por González. Que o home que fai agora o lanzamento. García Hernández, Mateu, Verón. Verón ante Mateu e falta do extremo dereito do Castellón. Xogou xa Mauri sobre Verón. O pase de Verón sobre Mauri é afastado fora por Mateu. Mauri sobre Gil. Verón. Métese ben, centro, pero non hai ninguén no ataque do Deportivo por o lado esquerdo. Finalmente trataba de recuperar o balón Gil e o seto de falta. Falta que unha vez máis será José Luis o encargado de facer o lanzamento. Pode ser unha das últimas oportunidades dos coruñeses nesta primeira metade. Sacou xa Gil. Entrou Portela. Gol de Portela. Cando se cumplen os 43 minutos de xogo, Portela coa testa bateu a González neste lanzamento de falta de José Luis. Decíamos que era posiblemente unha das últimas oportunidades do Deportivo nesta primeira metade. Foi moi ben aproveitada por Portela para obter o primeiro tanto coruñés. Aí temos a repetición do lanzamento e Portela coa testa que fai inútil o esforzo de González por facerse co balón.
Se puso balón en movimiento o Castellón. Evoikov sobre Carrillo. Manchado, Carrillo nuevamente. O balón sobre Víctor, que finalmente saiu fora. Richard pongo balón en movimiento sobre Maldonado. Maldonado deixa a Jorge e agora son os xogadores coruñeses os que non teñen presa por poner o balón en movimiento. Xogou Jorge xa sobre Maldonado. Sánchez Candil. Portela. Novamente Sánchez Candil. Retrasa sobre José Luis. Este xoga sobre Maldonado. Os afeccionados coruñeses protestan por retrasar o xogo o Deportivo. Maldonado cede finalmente o seu guardameta a Jorge. Ante as protestas dos afeccionados que queren que o Deportivo siga a atacar. Sánchez Candil. Novamente Jorge. O tempo xa cumplido. E un cero a prol do Deportivo. É Vicente o que domina o balón sobre José Luis. Richard. Gil. Donova que pide o balón no centro da área. E finalmente falta sobre Gil. Pasa xa un minuto do tempo regulamentado nesta primeira metade e o Deportivo que segue a gañar por un tanto a cero, gol obtido por Portela aos 43 minutos desta primeira metade. Verón e José Luis preto do balón para facer o lanzamento. Verón tocou sobre José Luis e o lanzamento deste que é detido por González. No entre que o colexiado sinala o final dos primeiros 45 minutos o que chegamos coa vantaxe do Deportivo por un tanto a cero.